Despois do ano 2017, que para nós foi o punto de inflexión, porque hasta ali tampouco tínhamos tido. A verdade é que xa no 2022 o cambio foi importante, pero sobre todo este ano, pois a verdade é que moita preocupación porque efectivamente o abandono está aí e eu teño que recordar que en Vigo temos pois miles de vivendas. Valdeorras arderon nunha aldea arderon 120 vivendas, pero aquí temos miles pegadas ao monte dende Sallans ata Teix e a verdade é que non se ten avanzado nada. Pensamos que a partir do 2017 sí que se iba a facer moito. No Parlamento Galego se creou unha comisión, se traballou nunha comisión, se sacaron unha serie de iniciativas que se iban a poñer en marcha, casi non se fixo nada e, polo tanto, casi seguimos igual, ou en algúns casos peor, porque en moitas zonas o monte está peor que no 2017, por lo tanto, a preocupación que temos é moitísima. Es que me preocupa que estamos peor, o sea, que se nos collera unha situación similar, as consecuencias serían máis graves. Porque está chovendo, pero non libramos. Eu recordo que o do 2017 foi o 15 de outubro, por lo tanto, outubro pode ser en outubro ou novembro. Por lo tanto, a preocupación temos que seguirla mantendo. E o que temos que facer é, eu voto de menos, ou estuvemos votando de menos, nós empezamos este ano as 3 mancomunidades da costa, Baixo Miño, Valmiñor e Vigo, a reunirnos, tuvemos reunión co distrito, vamos seguir estas coordinacións, e o que se vota en falta é a falta de coordinación que hai, que non hai reunións distrito-concellos, o recoñeceu Sandra González nas jornadas que se fixeron en Gollán, recoñeceu de que non hai coordinación entre o distrito e os concellos, e para estes grandes lumes que veñen, iso vai ser fundamental, por lo tanto, hai que poñerse mans á obra. Nos aquí en Vigo, xa a semana pasada, pedimos reunión co alcalde para poder facer esta coordinación. Labores de vixianza durante este verán, vos que vedes eso? Cando escoitades ese tipo de declaracións? Que opiñades? Foi unha das decisións que se tomaron nas 3 mancomunidades agrupadas que nos estamos coordinando este verán, basicamente por a preocupación que tiñamos, porque xa se miraba que depois dun inverno chuvioso, primavera chuviosa, iba a vir un verán seco, por lo tanto, acojona un pouco a situación. Por lo tanto, nos poñemos a facer labor de vixiancia, por certo, cando nós estamos facendo labores de vixiancia, somos portada dun periódico de tirada local, ao día seguinte en Vigo se convoca unha comisión e se pon en marcha unha serie de vixiancias tamén. E, por certo, sin contar coa Mancomunidade de Monte de Vigo, que é algo curioso. Pero, bueno, en todo caso, nós estamos convencidos que esa labor que fixemos de vixiancia, pois, un pouco vai no sentido de se alguén ten intención de pois que se sinta controlado, e efectivamente en Vigo hubo 4 conatos e todos ás 6 da mañán, por lo tanto, casi seguro que foi a mesma persona, e, bueno, pois ese efectivamente é un problema, porque o monte non arde solo. Claro, pero cando falas eso, que unha persoa que intencionadamente ou que unha chispa, un erro traballando... En Salvaterra foi un trator, maquinaria, despiste de maquinaria, pódese a un fumando que non debería fumar no verán no monte, pero, bueno, está prohibido, ademais, por lei. Pero como se permite e non se contan esas cousas, pode haber un accidente, pero en realidade o que hai é que vixiar. Ten que habelo, temos que telo, e o Piñeiro temos que telo, o que pasa que moi posiblemente unha das problemas é a continuidade que hai, ti ves por calquer vial de Sallans a Teix, eucalipto hai no casi continuo, por todo, sobre todo nas propiedades privadas, preto das casas, que son as que están en peor estado e en máis peligro. Pero é que as propias administracións non fan nada, aquí todo o mundo fala, pero a UVG20 ten os eucaliptos no seu lateral, chegan hasta Rionda de eucaliptos, acacias, rominias, de todo, sestas, que están justamente este día limpiando. A Administración Autonómica ten os viales da súa competencia, por exemplo, o que sube de Roteas hacia Nigrán,
os eucaliptos invaden, as polas de eucalipto cruzan 2 carriles, 3 carriles, quer dizer, en caso de un lume potente destes que veñen, iso é un verdadero peligro, quer dizer, hai un atasco, queda aquelo cheo de coches, ese eucalipto encima das carreteras, é un peligro, pois non se fai nada, e quen ten que actuar é a propietaria da vía, quer dizer, o Estado no caso da UV20 ou de autopistas, a Xunta en caso de... e non se está actuando, e depois botamos a culpa, pois, moitas veces aos particulares. Claro, porque iso é fácil. Claro, a culpa, ao final, a ver, as comunidades de montes tamén, algo, non faremos todo ben, todo perfecto, faremos tamén algunhas cousas mal, pero que non cabe dúbida é que nós estamos apostando, sobre todo en Vigo, apostando por un cambio efectivo e real. Si isto que di de que as comunidades de montes se exixirá que invertan un porcentaxe maior dos seus ingresos en prevención, como se explica? Porque eu non sei canto dedicades. Sí que iba a falar, bueno, por un lado, no da cuestión de asumir a Xunta ou de as faixas de prevención da biomasa nos concellos de menos de 1000 habitantes, eu creo que é acertada porque hai pequenos concellos que é imposible que poidan actuar. Outra cousa distinta é os grandes concellos que sí que poden actuar e non o fan. No caso das comunidades, teño que dicirlle ao presidente da Xunta que ao mellor ele non ten demasiado control, pero as comunidades de montes aí invertimos bastante máis do que marca a lei, pero bastante máis. En algún casos, pois todo o que genera un monte, que pode ser non só de corta madeira, estamos falando pois de alquileres, dunha antena de telefonía móvil, tal, ese diñeiro se mete todo no monte, co cal podrán meter, ou podrán ter que meter comunidades de montes que sí que teñan diñeiro, que teñan, pero a inmensa maioría delas xa metemos máis do 100% no monte. Pero eu creo que o camiño seguinte, os pasos futuros, é evidentemente a prevención. Non fai moitos días, Nidia Calviño, que todo o mundo a coñece, dixo que €1 de inversión en prevención iba a reducir, non sei se falaba, de €8 en extinción. E aí é o camiño, que deso falamos sempre, pero ao final non estamos na mesma, ao final son medios de extinción e nos olvidamos da prevención. E a prevención ten que ser unha cousa que hai que empezar a facer xa seriamente, que decir, áreas de defensa estratégica, hai que ver en toda Galicia. Nós estamos estudiando nas reunións con Baixo Miño e Valmiñor, facendo estudios, o traballo que estiveste facendo vos no Baixo Miño, vai encaminhada a buscar en que zonas hai que actuar, e a área de defensa estratégica, que levamos 6 anos tramitando coa Xunta entre Vigo e os concellos limítrofes de Nigrán, Gondomar, Mos e Redondela, pois en 6 anos apenas avanzamos, estamos igual. Que falamos e depois, sí, hai que facelo, pero todo é lenta, a burocracia lenta, todo vai lentísimo, lentísimo, e non pode ser. Escoitándoos vos, con ese exemplo que poñías de económico, por que non se fai? Que esa pregunta se pode facer moita xente. Iso tendrá que dicirlo o presidente da Xunta no Parlamento. Eu digo que hai que facelo, non o dixen eu digo, estou poñendo palabras de Nidia Calviño, que todos sabemos que é unha experta en números. Bueno, eu, basicamente, prevención, e estamos na línea, Europa está traballando nas líneas de infraestructuras verdes, que estemos aí, que ven, ese diñeiro vai vir a través da Consellería de Medio Ambiente, como decía Juan, non só é Medio Rural quen ten que actuar isto, son outras consellerías, neste caso, Medio Ambiente é quen vai levar os fondos, e inicialmente os ten destinados ao Concello, e queremos que sean os Concellos e a outras entidades sin ánimo de lucro que poidan destinar ese diñeiro. Os refugios climáticos, nas cidades eu non vexo refugios climáticos, os refugios climáticos só temos no monte, sobre todo nos montes periurbanos de Vigo, que hai 50 refugios, vai haber 50 refugios climáticos, invertir aí, e eu quero anunciar, temos programada para o 18 de outubro unhas jornadas as 3 mancomunidades de montes do Baixo Miño, Valmiñor e Vigo, que se vai celebrar en Valladares, e que esperamos contar con Juan. Bueno, deixei aquí invitación xa para que...